Patrimonio dá o visto e prace o proxecto de reforma dos edificios centrais do Museo de Pontevedra. Anunciouno este luns o vicepresidente da Deputación, apuntando que deste xeito se desbloquea o proxecto tras anos parado e máis dunha década cos edificios pechados. Segundo Rafa Domínguez, coa resolución favorable por parte do Departamento da Xunta, dase un paso clave para unha das actuacións culturais máis importantes da cidade. Que tal, saúdos? Alfonso Rueda pecha o 2025 con cambios na Xunta. O presidente anunciou hoxe 3 relevos na Consellería do Medio Rural meses despois da peor vaga de incendios que viviu Galicia. Entre os novos nomeamentos está o de Luisa Piñeiro, a que fora alcaldesa de Moraña, que pasa a ser responsable de planificación e ordenación forestal. Tamén se nomea un novo director xeral de Pesca e Agricultura, novo responsable do Antega e tamén novo secretario xeral pro Deporte en sustitución do veterano Lete Lasa. Lousame e Portas recibirán o 2026 cos orzamentos aprobados, en ambos casos coa maioría absoluta do Partido Popular. No municipio coruñés, os grupos da oposición criticaron a premura na convocatoria do Pleno, según a comisión informativa previa. A Policía Local de Pontevedra estrea 2 novos vehículos. O Concello continúa renovando o parque móvil do Corpo con estas dúas incorporacións que veñen a xubilar outros 2 coches cunha gran quilometraxe e de certa idade que, a día de hoxe, resultaban obsoletos para poder desempeñar a labor policial. O investimento para estes 2 novos vehículos supera os 100.000 euros. A campaña dos bonos son da Casa de Vilagarcía remata este 1 de xaneiro. O xoves será o último día no que se poderá pagar cos vales subvencionados polo Concello nos establecementos adheridos á campaña e tendo en conta que se trata dunha xornada festiva, as opcións estarán máis limitadas. A 4 días do peche quedan pouco máis de 3.000 vales en gastar que aínda permitirán realizar as últimas compras ou pagar os últimos brindes do ano. E o Trail de Lousame bateu récord de participación con máis de 500 atletas. O gañador, Alexandre Otero, converteuse ademais no primeiro corredor en completar a proba en menos de 2 horas. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Alfonso Rueda pecha o 2025 con cambios na Xunta. O presidente galego anunciou hoxe 3 relevos na Consellería do Medio Rural meses despois da peor vaga de incendios que viviu Galicia. Logo do Consello da Xunta, celebrado esta mañá, o xefe do Executivo galego anunciou o cese de Jorge Atán, secretario xeral técnico desa Consellería, que será sustituído por Marta Forés. Tamén hai cambio na Dirección Xeral de Defensa do Monte, cargo que ocupaba Manuel Rodríguez e que será asumido agora por Manuel Francisco Gutiérrez. José Luis Chan, responsable de Planificación e Ordenación Forestal, deixa o seu cargo en mans de Luisa Piñeiro, a que fora alcaldesa de Moraña e que nestes momentos era xerente de SEAGA. Aproveitando a crise de goberno, tamén cesa como director xeral de Pesca e Acuicultura Cándido Rial, tan só 6 meses despois do seu nomeamento. Ese cargo pasa a asumilo agora Isaac Rosón. Tamén cesa, a petición propia, José Ramón Lete Lasa, secretario xeral pro Deporte, responsabilidades que asume agora Roberto García. Tamén se nomeou a Damián Rey, novo responsable da Antega, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia. Alfonso Rueda agradeceu o traballo a todos aqueles que abandonan o cargo, apuntando que o seu cese non supón unha emenda ao seu traballo en postos, dixo, moi exixentes. O alcalde de Vilagarcía cree que 2025 foi un gran ano para a cidade. Alberto Varela destaca que o municipio pechará o ano con menos paro que nunca, máis poboación e con investimentos millonarios en distintos proxectos e servizos sociais. O rexedor socialista destacou actuacións como a remodelación da rúa Clara Campoamor, na liña do modelo de cidade que converte o centro urbano nun espazo para as persoas. Tamén puxo en valor outras obras como na rúa Vilaboa, Vicente Risco ou Bouza de Abaixo,
que comezará axiña en Vilaxoán. Alberto Varela destacou tamén que o Concello vai destinar 6 millóns de euros para a ampliación da depuradora e tamén outras actuacións que van na liña de apostar pola sostibilidade como a ampliación da vía verde, novos miradores ou a transformación do ramal. Apuntou tamén que Vilagarcía segue sendo un referente en cultura e turismo con propostas os 365 días do ano e cada vez con máis visitantes, así como distintos investimentos en infraestructuras deportivas. Todos sen esquecerse dixo do rural, aonde o Concello destina 7 de cada 10 euros en melloras de saneamento, abastecemento ou asfaltados. Foi un bo ano para esta cidade, menos paro, máis crecemento, máis empresas, máis poboación, pero estou convencido que o 2026 vai a ser todavía mellor. Podemos definilo tamén como un ano de estabilidade e que gracias ao diálogo se está conseguindo chegar a acordos. Diálogo con as forzas de oposición, entendemento coas forzas de oposición e tamén diálogo coas asociacións veciñais. Patrimonio do visto e prace o proxecto de reforma dos edificios centrais do Museo de Pontevedra. Anunciouno este luns o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, apuntando que deste xeito se desbloquea o proxecto tras anos parado en máis dunha década cos edificios pechados. En concreto, o proxecto de consolidación, restauración e mellora funcional afecta os edificios Castro Monteagudo e García Flórez do Museo na Praza da Leña, cun valor estimado que acada os 12 millóns de euros. Coa resolución favorable por parte do Departamento da Xunta, indicou Rafa Domínguez, dase un paso clave que desbloquea un proxecto longamente esperado e que permite avanzar na execución dunha das actuacións culturais máis importantes da cidade. Indica o vicepresidente provincial que esta resolución é compatible coa máxima protección patrimonial ao tratar dun conxunto catalogado e declarado ben de interese cultural. Con este trámite superado, que para Domínguez é o máis complicado de conseguir, poderíamos estar a falar de que o proxecto estea plenamente operativo a finais de 2028 ou comezos de 2029. La resolución de patrimonio confirma que el proyecto de consolidación, restauración y mejora funcional de los edificios Castro Monteagudo y García Flórez es compatible con la máxima protección patrimonial al tratarse de un conjunto catalogado declarado bien de interés cultural. Y lo hace, además, desde el rigor técnico y el respeto absoluto al valor histórico del conjunto. Este es un proyecto que no busca transformar el patrimonio, sino cuidarlo, reforzarlo y adaptarlo a las necesidades del museo del siglo XXI. O Pleno do Concello de Portas aprobou o orzamento municipal pro exercicio de 2026. As contas ascenden a case 2,5 millóns de euros. A proposta saiu adiante co voto a favor do PP, a abstención do PSDG e o voto en contra do BNG. O alcalde Ricardo Martínez entende que se trata duns orzamentos equilibrados, realistas e orientados a garantir a prestación dos servizos públicos, reforzar a cohesión social e mellorar a calidade de vida da veciñanza, segundo dixo. Segundo apuntan dende o goberno local, áreas como o abastecemento de auga, recollida e tratamento de residuos, o saneamento, a iluminación pública, o mantemento de infraestructuras e os servizos comunitarios contan cunha dotación suficiente para garantir o seu correcto funcionamento. Ademais, a atención social e a promoción social ocupan de novo un lugar central nas contas municipais de Portas cun investimento que supera os 665.000 euros. Tamén o Pleno de Lousame aprobou o orzamento municipal para 2026 próximo aos 4 millóns de euros. As contas iron adiante cos votos a favor do grupo de goberno fronte ao rexeitamento da oposición, que mesmo votou en contra da urxencia da sesión. Tanto PSDG como BNG afearon que o Pleno extraordinario se convocase no medio das festas do Nadal e sen ter celebrado unha comisión informativa previa. Pola súa banda, o alcalde Esteban Ares fixo referencia ao seu compromiso de aprobar os orzamentos neste ano para comezar a traballar con normalidade en 2026. Entre as principais novidades do presuposto destacan o incremento do gasto social, a eliminación das asignacións a grupos políticos ou a incorporación dunha partida para impulsar a candidatura de Cernadas de Castro para as letras galegas de 2027.
Máis cousas, o PP de Noia destaca o compromiso da Xunta coa mellora do saneamento no municipio. Refírense aos máis de 1,6 millóns de euros que investirá Augas de Galicia o próximo ano na reforma da EDAR, proxecto que conta cun orzamento total de 3 millóns. Os deputados populares Madalena Pérez e Ángel Rodríguez visitaron as instalacións da EDAR de Noia xunto co voceiro local Santiago Freire. A depuradora está a ser obxecto dunha profunda renovación estrutural e tecnolóxica grazas ao investimento de máis de 1,6 millóns de euros previsto pola Xunta de Galicia para o ano 2026. Os populares apelan á responsabilidade do actual goberno municipal para sumarse a estes proxectos que redundan na mellora do saneamento e no beneficio de toda a ría e non volvan aos postulados do 2010, opoñéndose sistemáticamente a todas as actuacións promovidas pola Xunta. A mellora da EDAR xa en execución supora un investimento total próximo aos 3 millóns de euros destinado a garantir o cumprimento dos parámetros de vertedura para mellorar a calidade ambiental da ría, un dos principais motores económicos de toda a comarca. E o BNG de Outes denuncia o recorte do investimento público en obras e mantemento dende a chegada do actual goberno. Tras a recente aprobación dos orzamentos municipais para 2026, os nacionalistas acusan o goberno de modificar partidas para pagar desfases en varias áreas como festexos e deportes. Acusan ademais o actual executivo de sacar adiante un presuposto que non é realista, con previsións de ingresos por riba do real e con falta de informes que avalen as contas. Ante esta situación, acusan o bipartito de incapacidade á hora de dar resposta ás necesidades básicas dos veciños, como o mantemento de infraestructuras ou vías municipais. E a volta da publicidade, entre outras cousas, falamos da festa de Aninovo que están a preparar en Ribeira. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Policía Local de Pontevedra estrea 2 novos vehículos. O Concello continúa renovando o parque móvil do Corpo con estas 2 incorporacións que veñen a xubilar outros 2 coches cunha gran kilometraxe e de certa idade que a día de hoxe resultaban obsoletos para poder desempeñar a labor policial. Os 2 novos vehículos son de marca Ford, iguais á última adquisición que se fixera para a policía, que, segundo indicou o propio xefe do Corpo, está a dar un resultado magnífico. Son coches híbridos de gasolina e eléctricos automáticos e ecosistema de emerxencia acústico de última xeración. Un deles, ademais, ten kit de detidos. O investimento para estes 2 coches ascende a 103.000 euros. A previsión é que se poñan en funcionamento nos vindeiros días en canto rematen os trámites administrativos pendentes. Desta maneira, o parque móvil da Policía Local de Pontevedra quedará con 20 vehículos unha vez se retiren os que veñen sustituir estes novos e 20 motos. A intención é, con estes 2 novos vehículos, pois xubilar a 2 que xa por kilometraxe e por anos pois empezaban a estar obsoletos, e isto permítenos pois renovar e mellorar os recursos a disposición da Policía Local de Pontevedra. Apóstase por esta tecnoloxía híbrida porque para o tipo de servicio que nos realizamos creo que é a máis eficiente. E non solamente porque nos o digamos, sino porque o enxeñeiro municipal, co seu asesoramento, así o recomenda tamén. Permite, sobre todo, o circular en velocidades cortas polas vías urbanas que entre modo eléctrico, o cal é moitísimo máis eficiente porque aforra consumo. Por certo que o cadro de persoal da Policía Local de Pontevedra vaise reforzar neste 2026. O Corpo incorporará en febreiro 2 novos axentes que pediron o traslado á cidade procedentes de outros concellos. Ademais, este martes tomarán posesión outros 2 policías que empezarán a traballar agora como oficiais logo de superar unha oposición por promoción interna. A plantilla actualmente de 123 personas, temos en torno a 20 vacantes e hai 3 procedementos en marcha para cubrir plazas de mando e plazas por mobilidade. Concretamente, mañán procedese ao nomeamento de 2 oficiais que superaron o proceso de promoción interna que mañán serán nomeados como oficiais en práctica xa.
Máis asuntos, a veciñanza de Vilaxoán quéixase do mal estado da balustrada do paseo contra a praia do Preguntoiro. A varanda leva anos nun estado lamentable, tal como denuncian dende a asociación veciñal. Dende o colectivo indican que levan moito tempo alertando do seu mal estado, demandando unha vez máis que se tomen medidas. A asociación rexistrou un escrito no Concello de Vilagarcía solicitando ao goberno local que se dirixa a Portos de Galicia para que proceda a posta a punto deste elemento. O colectivo veciñal lamenta que o organismo autonómico a quen corresponde facer estes traballos leve anos esquecéndose de Vilaxoán con outros problemas na zona, como baldosas levantadas que supoñen un perigo para os peóns. Entre tanto, o Concello de Boiro avanza no plan de renovación de pavimentos en núcleos rurais. Xa deron comezo os traballos nun vial de Boiro da Riba que terán continuidade noutras aldeas como a Armada, Aspra, Cubeliños, Pazos de Coroño e Saltiño. O proxecto, cun orzamento total de máis de 153.000 euros, ten por obxectivo a mellora daqueles treitos de camiños públicos que presentan un avanzado estado de deterioro e mesmo poden supoñer un risco para os veciños que deben acceder a estes núcleos de poboación. Todas as actuacións están financiadas con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. A campaña dos bonos Son da Casa de Vilagarcía remata este 1 de xaneiro. O xoves será o último día no que se poderá pagar cos vales subvencionados polo Concello nos establecementos adheridos á campaña e tendo en conta que se trata dunha xornada festiva, as opcións estarán máis limitadas. A 4 días do peche xa se utilizou o 79% dos bonos, polo que resta un 21% sen gastar. Son pouco máis de 3.000 vales que aínda permitirán realizar as últimas compras ou pagar os últimos brindes do ano. Na actual campaña, iniciado o pasado 1 de decembro, emitíronse 15.000 bonos. Dende o Concello apuntan que a acollida volveu ser excelente, tanto por parte dos consumidores como por parte dos establecementos adheridos. Lembran que os 3.450 packs de venda online esgotáronse en apenas 9 días e os 300 reservados para a venda física en pouco máis de 3 horas. Nesta edición participan nos bonos Son da Casa 135 establecementos de Vilagarcía. Os veciños de Ribeira gozarán este ano dunha proposta para celebrar a entrada no 2026. As Concellerías de Cultura, Festexos e Xuventude promoven unha festa de Noite Vella con animación musical e cotillón. Os ribeirenses poderán dar a benvida ao 2026 por todo o alto coa festa de fin de ano organizada polo Concello. Dará comezo a 1 da madrugada nunha carpa instalada na praza de Pontevedra. A animación musical correrá a cargo de Planet Disco Móvil. Imos organizar unha noite bella que xa se viña facendo tradicionalmente cunha carpa para ter en conta as inclemencias do tempo, para que a xente xoven e non tan xoven teña un sitio onde albergarse, e en esta carpa vamos a instalar un DJ, neste caso vai a ir da man de Planet Disco Móvil, que vai a ser o que amenice a partir da 1 da mañán do mércores, que xa é día 1 da noite do mércores para os xoves, para disfrute de todos os veciños e veciñas de Ribeira que se queiran achegar a esta carpa. As 3 concellerías que colaboran no evento, Cultura, Festexos e Xuventude, buscan ofrecer unha proposta de lecer para todas as cidades, evitando que os veciños teñan que desplazarse e poidan festexar o fin de ano no municipio. Este ano foi organizado polas tres áreas este evento. Querse dicir que estamos traballando este equipo de goberno para que non se perda estas festas que se están facendo de cada ano. Este fin de ano novo. Darlle o último coletazo o que é o 2025 e entrar no 2026 cun ano cheo de salud e de como nunca a nosa música dos nosos veciños, que ao mesmo tempo que é un veciño noso que desta discoteca móvil. Buscamos con este festexo final de ano que a xuventude, no meu caso a área que represento, escolla a Ribeira para despedir o ano e que non busque alternativas, porque o fin que buscamos con todo isto é que Ribeira teña un ocio nocturno e diurno para que os nosos veciños escollan quedarse, neste caso despidan o ano xuntos, sen ter que buscar outras alternativas.
E agora imos con deportes. O Trail de Lousame bateu este ano todas as expectativas, superando os 500 participantes nas diferentes categorías da proba. Alexandre Otero e Bea Barroso impuxéronse na carreira longa, mentres que Adrián César e Julia Salvado proclamáronse campións do trail curto. Neste 2025 o Trail de Lousame bateu todos os récords, fixo en participación con 519 atletas, o que obrigou a ampliar en 50 o número de prazas da carreira curta ante o gran número de inscripcións rexistradas. E fixo tamén en resultados, posto que o gañador absoluto da proba, Alexandre Otero, conseguiu baixar das 2 horas no trail longo, arrebatándolle o récord que ostentaba dende o 2021 Elpidio Gómez, cun rexistro de 2 horas, 1 minuto e 41 segundos. O actual campeón galego de carreira por montaña fixo historia cunha marca d'1 hora, 47 minutos e 28 segundos nos que completou o percorrido de 25 kilómetros, seguido de Damián González e Federico Losada, ambos por riba das 2 horas. Na carreira feminina impuxose a noiesa Bea Barroso, seguida por Lucía Peón e Shirley Carolina Garcés. No trail curto o triunfo foi para Adrián César, seguido de Maxi Ubiña e David Seaje, mentres que en categoría feminina compuxeron o podio Julia Salvado, Carmen Rodríguez e Nerea Castro. O alcalde de Lousame, Esteban Ares, foi o encargado de dar a saída das súas probas, agradecendo tanto a participación dos atletas como poñendo en valor o traballo dos técnicos municipais e demais voluntarios. Benvidos a este maravilloso recuncho do Barbanza, benvidos a Lousame, gracias por estar aquí, gracias a toda a organización, os técnicos do Concello e voluntarios, porque sin eles esta proba non sería posible. O auténtico mérito de todos os traballadores do Concello que fan isto posible, por favor, un aplauso para eles. A proba foi a primeira organizada en colaboración coa Federación Galega de Atletismo, polo que os participantes acadaron os derradeiros puntos do ano para o Circuito Galicia Trail Running Series, unha puntuación que pechará as clasificacións oficiais de finais de ano e que serán recollidas na gala anual da Federación. E a ría de Muros e Noia acolleu esta fin de semana a gran festa da vela organizada polo Club Náutico de Portosín. Unha vintena de embarcacións deronse cita na última proba da tempada deportiva do ano nunha regata costeira de aproximadamente 15 millas. Na clase de cruceiro, o gran vencedor foi o Bacor de Francisco Javier Villamil, que se fixo co trofeo Repsol, seguido do Siradella de Francisco Gude e César Álvarez e o Draco de Pablo Oliver en terceiro lugar. En vela lixeira disputouse a regata Gadis Memorial Alejandra Fernández cun circuito técnico entre boias. O podio estivo composto por Alejandro Ferrín, Alonso Ons e Sarela González. Os mellores en pesca deportiva foron José Antonio Liñallo, Ramón Seijas e Ángel Ferreiros. E así rematamos, pero a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.